ten a palabra alguén do BNE, non sei quen. Antes de nada, bueno, decir que supoño que dada a última intervención, neste caso, o Grupo Popular votará que sí, xa que non somos que non, vostedes saben que os sí. Eu, además, vou-me parar. Podía empezar mellor para que votáramos que sí, pero bueno, usted verá. E non pode arreglar. O compañeiro que interrumpía, deu dúas palabras, dúas frases, me está interrumpindo. Xa, pero que eu, a diferencia que eu... Usted pode facer o que quere, xa sei, se dixo un día que pode facer o que quere, que é o síntoma de mal educación. Eu non sou o que teño que facer o que quere, non lle permito que me chame mal educado. Bueno, pois unha persoa que interrumpa outra cando está falando, sin faltar... Pero sabe unha cousa, o que pasa é que a mí encargábame que coordine e dirijo o pleno. Esa é a cuestión, esa é a diferencia de usted, que non lle encargaron a súa vecinos. Esa é a diferencia. Sí, non, é ben que cobre por eso. Eu procuro non invertir. Acabou, pode seguir ou fala usted por mí, fala usted a moción xa, vota, porque eu lle dedico isto non uso a miña palabra para defender unha moción pero non estou lle contestando eu pero non está no seu turno, senón que señor mal educado pero é que como sou o alcalde agora vou me interrumpir e despois deixarei de falar o tempo que queira para que se explaie como se queira. Se nota. Claro. Non, é que lle vou deixar falar todo o tempo que queira. Non, a mí non fai falta falar máis horas. Como veño facendo ao largo do tempo. Pero eu quero lle dicir, como fixo o Luis Julián tamén ao que cobra, se con o tempo que lle dedico non cobro máis que a usted. Vale, siga.